Hola. Despois desta curta elaborada polos alumnos de Debuxo Y también por la profesora Monse Amigo do IES Cacheiras, queremos darvos a benvida a todos ao noso entroido. esta es a cuarta mostra de Entroido que celebramos no CIF Compostela. ¡Que viva o entroido! Non se escoita nada. Eña, unha segunda. ¡Que viva o entroido! Agora sí, ó. Eu son Víctor Sanabria e eu veño das Palmas de Gran Canaria. Eu son Francesca Leocadio e son da República Dominicana. Ola, chámome Juan Luis, son de Laza, son o director do colexio o CIP o Castiñeiro de Laza, son de alí, a miña función dentro do entroido pois é un pouco pois ensinar aos cativos dende pequerrechos pois o que van facendo, un pouco as tradicións e un pouco a cultura tamén do noso pobo, vamos.
Para min, creo que como para a maioría da xente de Laza, o Entroido é a representación cultural ancestral do noso pobo, a nosa cultura máis profunda e o que nós lle podemos mostrar os de fora. Eu convídovos a todos a participar por nesta festividade tan ancestral, tanto cultural, que temos ali en Laza, que serendes todos ben recibidos. Estamos pasando, ¿a que sí, Irea? Estamos pasando guay.
Ola, buenas, son Miro, veño de Laza, son o presidente da asociación Enlazados, que é a encargada da organización de todo o que conleva o Entroido de Laza xunto co Concello. Laza, para Laza e para min, o Entroido é todo, a palabra todo, todo o que la conleva, porque nos creo que si Laza sin o Entroido non existiría, como quen dice Laza, todos os seus veciños. Despacio, cos peliqueiros dos. De un solo. Hombre. Mira que mayor está. Visitar o Entroido de Laza é visitar algo único, diferente, que non creo que haxa ningún outro pueblo en todo o mundo que podas visitar algo ou podas ver algo que realmente se fai en Laza.